Acabamos de vir do juzgado de Corcubión, tivemos un juicio hoxe, precisamente tuvo Sergio juicio. Por que fomos hoxe a Corcubión? Que foi o que che pasou? Se podes explicar un pouquinho así. Tuve un fraude na banca, no que me estafaron 2.800 euros. Entonces fun reclamar o que entendo que é meu. Claro. Digamos que, que tiñas unhas transferencias, non? Unhas transferencias feitas ou uns cargos feitos que non... Sí, un día de noite entrei na cuenta, tiña 2.800 euros retenidos, con uns movimentos que eu nunca fixen, paguei a tarjeta porque senón iba a seguir roubando cartos. Ti foches pedir explicacións ao banco, verdad? Sí, porque a mañá na máis me levantei, fun ali e nada, dixeron que tiña que esperar porque estaban os cartos retenidos. Claro. E tiña que esperar a que eles autorizaran eses movimentos ou non. Claro, porque eso hai que facelo. Se detectamos algún movimento extraño na cuenta, hai que avisar canto antes. Ainda que no banco nos poñan pegas, o mellor é poñer unha reclamación escrita, iso sería o ideal. Pero bueno, neste caso, Sergio foi ali ao banco en persona a primeira hora da mañá, non? Sí, a primeira hora, nada máis me levantei, xa fui ali. Vale, o sea, moi ben feito. Despois poñer denuncia na Guardia Civil. O que pasa é que para denunciar na Guardia Civil esperamos uns meses, non? Pero... Sí, porque me dixeron no banco que tiña que seguir un procedimento, que tiña que esperar primeiro que me cargara, se me cargaban os cartos ou non. Unha vez me os cargaron, tuve que mandar unha reclamación na banca, que me veu denegada, e tuve que mandar outra reclamación a un departamento máis alto da banca, e unha vez ali me denegaron, por me quedou outro remedio que é interpoñer denuncia na Guardia Civil, e judicial. Claro, aquí hai un problema que o banco verdadeiramente liou un pouco a Sergio, porque primeiro dixeronlle que para poñer a reclamación tiña que esperar a que se cargaran esas órdenes de pago, que ao final eran órdenes de pago, ainda non estaban ejecutadas. Entón, Sergio esperou uns días. Claro, o ideal é que o consumidor, neste caso, Sergio é un consumidor como calquer outro, usa a cuenta, non? Como normal, con normalidade. Pois o ideal é que actúes canto antes, é dicir, no momento no que te des conta, avises ao banco. Neste caso, daronlle un pouco unhas voltas, porque a Sergio non lle daban información, verdad? Ao principio esperamos 5 días, desde o día 11 hasta o 16, e demais. Pero bueno, ao final, que tal o juicio? Sensacións, saliu ben? Bueno, eso ao final vai dicir a jueza, pero bueno. A ver que pasa. Bueno, eu teño que dicir que en principio saliu ben, evidentemente nós non podemos dicir quen decide a jueza e xa veremos a sentencia, pero bueno, en principio parece que todo quedou claro, parece que explicamos ben o asunto.